A banca patrocina Convivir Deportivo. Imos ás neves, onde na final de badminton entre María e Carla, as dúas 11 anos, pasou algo increíble. Carla lesionouse e María, en lugar de levantar o trofeo, achegouse ela e díxolle textualmente: tranquila, descansa, cando xa esteas ben, seguimos co partido. Os valores no deporte merecen que os conten. Desde a banca admiramos e impulsamos o deporte base en Galicia. A banca. Señoras e señores, Radio Pública de Galicia, Viveiro, non se equivocaron, está escoitando a Carlos Jiménez a esta hora da mañá, e dirán vostedes, pero a esta hora non vai o Déitate, pero a esta hora non vai o Galicia en goles. Que fai Jiménez aquí? É que estou en Viveiro, e estou en familia. Pero tamén estou nun programa moi especial. Estou no Convivir Deportivo, non se equivocaron. Estou aquí para pasalo ben e, sobre todo, para aprender do maese Pardo. Alfonso Pardo, moi bons días. Que tal, Jiménez? Xa pensei que te confundiras. Non. E además eres o das cuñas. Sí, da banca. Da banca. E o das cuñas desde que naceu Convivir Deportivo. Hai 2 anos. Hai 2 anos. E que estamos casi bicando o programa 100. É que tamén teño que dicir unha cousa. Está moi mal que a Viveiro non lle dediques o programa 100. Eu xa sabes que non son de facer propaganda de Viveiro. Sempre yo digo a alcaldesa, está Nicomedes Pastor Díaz aí ao lado e tiña que poñer Carlos Jiménez, publicista de Viveiro oficial, aquí ao lado. Home, non digo unha estatua, pero un cartón pedra, algo se poda queimar rápido. Preparémonos para divertirnos, porque vai ser o primeiro programa, iso sí, que adiquemos a unha carreira de montaña. Non podía ser de outro xeito como é Camovi, que como moi ben sabes é a carreira polas montañas dos montes de Viveiro, que eu supoño que coñeces e que coñezas o Landro e todo isto. E eu agardo que algún día te animes e poidas correla. Tamén é participar. Hai que deixarlle os expertos, isto é o de running. Imos comezar coa sintonía, se che parece. Benvidos á cidade do sorriso. Saúdos radiofónicos, señores e señor ointes. Saben que hoxe temos un inicio un tanto especial e además desde un sitio tamén maravilloso, impresionante, como é o Teatro Nicomedes Pastor Díaz de Viveiro. 100 anos de historia ten, nada máis e nada menos que este teatro. No primeiro programa que imos a dedicar, por así decirlo, a Federación Galega de Montaña, en este caso a carreira de montaña, a Camovi, unha iniciativa que naceu dun grupo de amigos e que agora mesmo xa é unha referencia neste tipo de carreiras a nivel estatal. Un programa que facemos hoxe, Alberto López Beis e XJ Vicente no control técnico, Mila Campos na producción, a colaboración especialísima dun señor de Viveiro que sempre está sorrindo e que hoxe tamén nos acompaña, que é don Carlos Jiménez. Alfalalles Alfonso Pardo, comezamos. Convivir Deportivo, todos os sábados ás 12 da mañá, a Parromeira Deportiva da Radio Galega. Clubs, federacións, deportistas, Alfonso Pardo percorre Galicia de norte a sur e de leste a oeste en Convivir Deportivo. Cada sábado, de 12 a 1 do mediodía, lembren a cita Convivir Deportivo con Alfonso Pardo. Jiménez, sabes que alguén dixo que somos os nosos soños, que se non soñamos, estamos mortos. E iso que non diría? Algún filósofo, imagino, ou algún alto cargo da cultura mundial? Pois pronto descubriremos que non dixo, pero os que están aquí todos, os da mesa e os que están véndonos, por certo, que se nota que estemos en Viveiro, dadelles un aplauso da mesa, hombre. Grazas por todo a xente da Camovi, porque desde o primeiro momento en que nos puxemos en contacto con eles todo foron facilidades, así que imos saudar as almas maters desta maravillosa iniciativa pioneira en Galicia que comezou dun xeito e xa está noutro e eu non sei finalmente onde queren parar. Pedro Esmorís, que tal, como estás? Hola, moi boas. Bos días. Pois ben. Saúdos cordiais. Todo preparado, todo ben, todo listo xa? Bueno, estamos aínda a 2 meses da carreira, pero bueno, isto xa é casi un traballo rutinario que ao final dedicámoslle casi 10 meses. Estamos ultimando xa as últimas cousiñas. Felipe Martínez, hola, que tal? Moi bons días. Son vostedes cuñaos, non? Somos cuñados, somos. E levanse ben. Hasta ahora vamos levando bastante. E foron dous do grupo de amigos dos que nace a Camovi.
Sí, somos os pioneiros deste reto deportivo que iniciamos aí no 2011 e que estamos a día de hoxe na 9ª edición. Xosé Manuel López, que tal? Moi boas, gracias. Como estás? Aquí, moi ben. Que paixón sintes pola Camovia polo teu povo? Graciñas, a verdad que, bueno, Viveiro é un gran sitio, a carreira é espectacular, mezclar dos cousas é, bueno, un marco incomparable. Bueno, Viveiro é toda a mariña, non? Exactamente, pero bueno, Viveiro máis. Además, ti tes moita visión de paxaros. Bueno, sí, de vez en cando. Está genial. Sí, boas vistas. Ten que acompañarnos, tiña que estar connosco unha muller que desde que se iniciou a Camovi pois está constantemente correndo, a doña Virxinia Jiménez. Que tal? Moi ben, grazas. Vostede correunas todas? Todas. Bueno, unha estive lesionada, non pude, pero estive de voluntaria. Pero se non corría. Claro, E si vai é que estaba con puntos na rodilla. E vai a seguir correndo. Claro, este ano tamén. E acabamos de presentar a mesa pois con outra das mulleres destas que se non existían, se non hai voluntarios, non se pode... Porque se algo esta proba necesita son voluntarios. Rosario San Isidro, que tal? Hola, bons días. Como está? Moi ben. Voluntaria? Voluntaria. Vostede non corre? No. Vostede fai como Jiménez, non? Sí, eu paseo por ali, polo monte. Vai pasear? Sí. Vouche dicir unha cousa, Pardo. Antes invitáchesme a correr e tal, eu teño unha representante dos Jiménez aquí correndo todas as carreiras. Sí, pero é familiar? Non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Tamén che digo, vai ser a única Jiménez que corre algo aquí, Oxe, nas próximas edicións. Estou mellor representado imposible. Por certo, Pepe Rouco, que é o home que leva o teatro, que quede constancia do seu trato coa Radio Galega. Así que espero que participe tamén algún día. Participa na Camovi Pedro, non? Hai que animalo, non? Claro. No, fai moito deporte, gusta tamén moito. E traballa correr. moito. Sí, e traballa moito. Con nós sempre aquí tivemos aquí unha cousa, unha atención sempre espectacular. Bueno, pois presentamos a mesa. Dixemos onde estamos. Logo abordaremos aínda máis cousas de Viveiro. Algúnas cousas diremos de Viveiro, porque Viveiro non se chamou sempre Viveiro. Viveiro ten unha historia impresionante. Entre outras cousas, señor Jiménez, tratamento de excelentísima o Concello, neste caso a alcaldesa, é moi nobre e leal a súa cidade. Si, ademais, fíxalle unha cousa, en 1800... Aquí non podes vir e dicir que isto é unha vila ou que é un pobo, sabes? Ti habitualmente vas por aí e dices, estou no pobo. Non, aquí é cidade. 1881. Que eso xa non se te pode esquecer. Non me vai a esquecer. Bueno, María Cristina, non fun eu. Na rexencia de María Cristina concedeuselle o de moi nobre e moi leal. Excelentísimo Concello de Viveiro. Pois en Viveiro estamos, e en que teatro estamos? Tío Trato xa o coñecías. Sí, home. De sobra. A última vez que estive aquí de teatro non vas creer que cando estiven eu aquí a última vez. Estiven de boda. Ah, sí? Sí. Houve aquí unha boda? Sí. Estaba a alcaldesa casando, ademais. Ah, sí? Sí. E que tal lle foi os que se casaron? Bueno, xa están separados, pero vamos ao detalle. Bueno, pues toca mellor que non digas. Yo que non digas. Facemos Alberto López Beiso primeiro alto, metémonos de cheo, logo teremos tempo pro humor, e para algún personaxe, vai inventando algún dos teus personaxes pro mundo do atletismo, pero claro, hai que explicar a Galicia que é a Camovi. Como nace, cantas edicións levamos, como foi evolucionando, como vai seguir evolucionando e o que iso representa para a cidade de Viveiro. Facemos un alto e entramos de cheo en materia. Pedro Esmorís, que é a Camovi? Porque os que facedes carreira de montaña logo entraremos no atletismo, porque isto da Federación Galega de Montaña, de atletismo, pero dá gusto, bueno, dá gusto, non? É curioso que vos mesmos vos definiades a vos mesmos hai moito tempo que pareciades máis ben unha tribe que outra cousa, os que vos dedicabades á montaña. Que é a Camovi? Bueno, como ben comentaxe agora hai discrepancias entre dúas federacións, Federación de Atletismo e Federación de Montaña. Nós somos unha carreira por montaña, o sea, pertencemos á Federación Galega de Montañismo, por eso nos consideramos montañeiros, o sea, corredores por montaña. A carreira como xurde, preguntáchesme? Sí, claro. Bueno, pois o nome surxiu de abreviar K de carreira, Mo de Montes de Viveiro.
O sea, os primeiros anos chamouse Carreira Montes Viveiro, parecíanos un nombre moi largo, e simplificamos e collimos a abreviatura, que nun primeiro momento non nos gustaba moito, non nos convencía, e ao final acabou por consolidarse, e a xente hoxe en día xa non dice vou correr unha carreira por montaña a Viveiro, ni nada, o sea, xa van directamente ao grano, o sea, Camobi. Porque había outra posibilidade, Alfonso, que era chamarlle CMV, que era deixalo máis corto, pero parecía algo de bolsa, sabes, de investimento e tal, e dixeron, iso tampouco, porque van pensar que é outra cousa. Entón, Camobi agora xa se nos pegou a todos os vivarienses. Cando nace a primeira edición, Felipe? Pois mira, a primeira edición da Camobi en 2011, en setiembre. Agora sempre a vemos realizando no mes de abril. A primeira proba pois nace un pouquiño así a aventura, non sabemos moi ben como vai cuajar. Nosotros queríamos facer unha carreira por montaña aquí en Viveiro, xa levábamos anos barallando esa posibilidade. Empezamos así, pois intentar organizar a proba. Entonces pois puxose en contacto tamén a Federación, falamos coa Federación e puxeronse en contacto con nosotros a Federación de Montaña. Dixo, sí, pues veña, facede a carreira. Así había outras dúas carreiras en Galicia, que agora hai un montón, pero fai solo 9 anos había moi pouquiñas carreiras por montaña en Galicia. Poxos en contacto, como decía, a Federación de Montaña con nosotros e dixo, se facedes vosotros a prova, podemos facer unha Copa Galega de Carreiras por Montaña. Entón, así tamén naceu a Camobi, coa primeira Copa Galega de Carreiras por Montaña. Nunca antes se fixera unha Copa de Carreiras por Montaña hasta que iniciamos esta andadura coa Camobi. José Manuel López, que é outro dos alma maters. As primeiras carreiras como son? Porque fostelas evolucionando hasta chegar a media maratón. As primeiras como son? Pois houbo, corrixidme vos, dúas distancias no principio, quero recordar, eran uns 40 km, despois subeuse 2 km máis para facer a maratón, xa que é unha distancia mítica. Tamén era 16, foi a primeira edición. 18, exactamente, 18 km. Pouco a pouco foise evolucionando, porque, bueno, o número 42 é maratón, é o número mítico, había que telo, a media maratón 21, e tamén temos a de 10 km, pois, porque, bueno, para que a xente que comeza neste mundillo, pois, poida ter unha distancia, pois, para todo calquera que quera correr. E agora mesmo tamén tedes a de relevos. Tamén a de relevos. Bueno, a de relevos é unha situación un pouco puntual, debido a que este ano, bueno, como xa, bueno, comentamos, tiñemos a data inicial para o día 28, coinciden cas eleccións, entonces tuvemos que cambiar ao día 27. Entonces, bueno, a de relevos como require de 2 días, sábado e domingo, e o domingo non podía ser, pois fixemos unha versión de relevos únicamente para este ano, pero que, bueno, que nun principio a carreira que vamos a intentar consolidar é unha versión de etapas, que é sábado facer a mitad da Camobi, 24, e o domingo facer a 21, a C45. E esa é unha versión que, a verdade, é moi bonita, bastante novedosa, non hai moitas versións por aí, non hai moitas carreiras similares por aí fora, e bueno, que intentaremos retomar para o ano que ven cando teñamos todo o fin de semana disponible. E tamén tedes a Camobi Kids este ano, ou non a tedes xa? Tamén, sí. Que xa sabes que aquí debíanlle chamar Camobi cativos, porque aquí os rapaces son cativos en Viveiro, xa sabes, aquí na Mariña chamamos así, cativos, pero esa é ben bonita. E a de 50 km haina ou non hai? No, 50 km non, é de 45. 45. Sí, salen 45. Esa que estaba falando José, que este ano non podemos facer porque coincide coas eleccións, tuvemos que adiantar po sábado todo o evento. Podemos desplazar as eleccións, si era outra posibilidade que estuvemos barallando, a ver se podíamos mover o día, pero no. Te voy a decir una cosa, Carlos Jiménez es muy amigo mío y yo hablo con el niño y enseguida os la cambiamos. Me llena de orgullo y satisfacción hacerlo. Si falo rei hai que calar. 308 participantes estivestes na última edición e por aquí pasaron homes importantísimos deste mundo da montaña. Algúns deles imposible esquencelos e algún deles, queridos, e que xa non sei a quen dirixirme, a calquera de vos, algún deles que está moi lonxe e que o nomeastes embaixador da Camobi en Venezuela e por todo o mundo. Sí. Bueno, aquí todo o mundo xa se doi conta de que estamos falando de Ramón Blanco. O sea, Ramón, a primeira edición que fixemos a carreira,
el enterouse vía, bueno, lendo a prensa por internet ou algo, e apareceu aquí. O sea, no ano 2011, de repente, chegounos Ramón Blanco. Nós tiñamos así algunha referencia del, non coñecíamos en persona, coñecemos moito a familia, que son amigos nosos, e, bueno, encheunos de orgullo que viñera. Despois veu moita xente moi mítica das carreiras por montaña, Miguel Eras, Faiz Almalek, Ragnar de Vaz, Antonio Manjón. Pero, bueno, o de Ramón, o sea, para nós, ao final é un espello donde nos miramos. Pero quen é Ramón Blanco para o que non sexa daqui e non o coñeza ou non este moi metido no tema do alpinismo, por exemplo, Pedro? Bueno, para nós é un mito, un ídolo, o sea, alguén tan... un pioneiro. O sea, unha das persoas de maior idade que subiu varios no seu momento foi a persona de máis idade en subir o Everest. Bueno, é dicir que con 85 anos o ano pasado correu o maratón, o sea que foi tamén unha... Posee o título dos 7 cumios, e iso na vosa linguaxe é o non vai máis, así de sinxelo, 7 cumios nada máis nin nada menos. Aquí creo que saiu ás 3 da mañá ou ás 4 ás 3 da mañá ou ás 6 da mañá, chegou ás 4 da tarde con 83 ou 84 anos de idade. E logo estivo na Radio Galega. Tiñamos o audio, pero non é necesario, porque as comunicacións con Venezuela creo que son posibles. Don Ramón Blanco, que tal? Bos días, buenos días. Gracias por eso de embaixador. Para mí es un honor y una satisfacción muy grande que me llamen por teléfono. Estoy hablando galego, ¿eh? Estoy alucinando. Okay. Para mí, coño, me encanta todo esto. Eso da edade ou da idade, eu sempre digo que non hai que pensar nada para facer o que un lle gusta facer. Un facer mentras pode, por supuesto. Para min, que me invitaran o ano pasado para ir para lá, foi unha felicidade grandísima. Teño un defecto que sempre me correu en todas as montañas, non controlo a hidratación, entonces paso moi mal. Termino, subindo unha montaña, termino carreiras e todo eso, pero sempre quedo deshidratado. Pero en esta ocasión no, en esta ocasión foi moi ben, terminei ben, satisfecho, todo foi unha maravilla para mí, gracias a toda a xente o cariñosa que me recibeu. Para mí foi o momento estelar de miña vida. Non vai ocorrer outra cousa igual, así que non me inventen para correr outra carreira, porque non quero fallar, ok? Don Ramón, mire, está aquí e hai aquí tamén un corredor, imos falar con eles despois, pero o que pasa é que temos un son bastante delicado. En todo caso, creemos que polo valor do testemunho, por iso imos a manter, e vai a ser emitido, evidentemente, pero bueno, o son non é o correcto, non podemos entender ben, e non queremos ser a máis diálogo, porque senón sería bastante complicado e faríase bastante ilexible. En todo caso, reciba o alcaldesa, mándelle solamente un saúdo, alcaldesa. Hola Ramón, un beso moi fuerte. E agora leva outro saúdo, don Ramón, dun home que correu a carreira con vostede, Carlos Jiménez. Con quen estás? Con quen estamos falando agora? Con Horacio Albo. Hola Ramón, que tal? Muy bien, coño, te felicito eso. Mira, rápidamente. Aquí lle mandei a Pedro unha información. Eu teño unha costumbre aquí, os domingos, xa non agora, porque me roubaron, de subir un desnivel de 1650 metros todos os domingos, línea arriba. Entonces, cando fui baixei do Penedo do Galo, iba a decir a Pedro que quixera a carreira desde abaixo, chegar ao Penedo, máis rápido posible por donde baixei, a ver en canto tempo, pero xa me dixo meu sobrinho que fixeron o Penedo man, non sei, a próxima vez Penedo home, internacionalizar o galego, home, o Penedo home, ok. Don Ramón, dime. Moitas grazas, de verdade, que son é como é. Don Ramón, un montón de grazas. Algún día faremos algo bonito, pero con outro son, e se é con vostede aquí, pois 10.000 veces millor, porque é que además está, non sei, emocionando a máis dun dos que están agora mesmo aquí no teatro. Señor Blanco, moi amable, e que vayan ben as cousas polo seu país. Moitas grazas. Ok, igualmente para ti, e moitos saludos para todos. Outro aplauso.
Gracias. Bueno, pois vostedes mesmos xulgarán, hai veces na radio que tens que tomar decisións e creo que o son non era o correcto, pero o valor que ten, Virxinia, vostede correu unas todas. Eu creo que vostede como ointe, aínda que non escoite ben, ante un testemunho así, pon o oído. Sí, e a vista e o corazón. E o corazón. É o que pon el. Estou emocionada, sí. É que están vostedes todos emocionados. Homes aquí todos parecen hipsters, barbudos e todos... Mira os Morís está que case lle cae a bagua. Aguanta Alfonso, teño aquí a Horacio Albo, que é outro dos alma maters da Camovi. Eu quero lle facer unha pregunta, porque el correu con Ramón, e Ramón dicía agora que había unha cousa que sempre lle costaba moito, que era o tema da hidratación. Como alguén de Viveiro, digo por coñecemento propio, como alguén de Viveiro pode ter problemas coa bebida? Bueno, dice que sempre nas carreiras que se olvida, el é moi metódico, pero que se olvida de hidratarse, de alimentarse, ¿no? En este caso, como iba moi concienciado con eso, el levaba o seu Camelback, levaba a súa bebida, totalmente autosuficiente, non quixo que se lle axudase en nada, quería facela el toda polos seus medios, foi hidratándose, alimentándose, iba recordando, e bueno, levouno moi ben, realmente foi unha experiencia increíble ver unha persona que non pensa na idade. Chegou un momento en que pasado, porque hai que acostumbrarse, porque empezar a correr coa persona de 85 anos polo monte de noite, cos frontales, e que vas correndo, que el vai pensando nun farle, que contando os pasos e tal, parece que a idade que non é, el non pensa na idade, e chega un momento que tú tampouco, que estás con el como se estuveras con alguén da túa, porque é o que ten, non? É unha persona eternamente joven, e fai o que sempre quiso facer. Hai unha cousa, Alfonso, no Penedo do Galo, que sempre sae nas noticias, como cando hai unhas rachas destas de vento fortísimos en Galicia, sempre sae o Penedo do Galo. O Penedo do Galo facía unha reivindicación aí, Ramón. Que quere Ramón do Penedo do Galo, Pedro? Bueno, el estábamos comentando de bueno ver en algún sitio, de facer unha carreira que fora solo vertical hacia o Penedo. Eso xa Home, costa baixo moito mellor co vento, e con vento de cara moito mellor, pero para arriba, cuidado, Fixemos unha edición fai 2 anos, unha edición 0 para probar, bueno, para testear un poquinho a proba, bueno, igual en outro momento se pode intentar recuperar. O sea, a carreira é super espectacular, super atractiva. Creemos que limita un poquinho a participación porque é unha proba super exixente, super explosiva, super corta, pero bueno, nunca se sabe, o mellor retomamos a idea, e basta que o diga Ramón pa que o fagades. Sí. Rosario, que é vostede das voluntarias, además cidadán de é vostede de Viveiro, non? De Viveiro, sí, claro. De Viveiro. De Celeiro. Do casco histórico. No, de Celeiro, del puerto pesquero. Pero Celeiro é de Burela? No. É de Viveiro. É de Viveiro. Pardo, non te pases. Ademais, aquí os de Viveiro, os de Celeiro, xa sabes como lle chamamos os de Burela, pero non nos vamos a dicir aquí, pero os de Celeiro chamámoslle chilindríns. E os chilindríns é unha historia, sí, pero é unha historia moi curiosa, porque cando viñen os barcos aquí cara ao porto, os primeiros que iban a recibilos eran os rapaces, que ademais se lles caía unha esmola, uns cartiños e tal, non sei que, pois estaban encantados. E os mariñeiros e os que viñan no barco chamábanlles en perfecto inglés children's, e dai ven o de chilindríns, que hai xente que non o sabe, e nós aquí, para que estamos? Para informar e educar. Aplaudí a Jiménez. Que cómodo está falando de vivir. Está cómodo. Sí. Está cómodo. O que vostedes non sabe que é unha cousa que vai desvelar este programa. É que se prepare Jiménez e a alcaldesa e San Pito Pato. Ollo piollo. Seguimos en Convivir Deportivo e como segundo nos contan, en Viveiro vostedes todo o que hai en Viveiro sempre acaban cantando. Entón, para que vayamos cantando as gorxas, porque ao final ímolo facer a pelo. E así imos rematar este programa. Pero, por se acaso, imos entoando o que vai ser a despedida do programa. Seguimos en Convivir Deportivo e abordamos tamén agora máis cousas aínda da Camovi, bueno, un pouquiño máis específicas respecto ao que vai ser a seguinte e as próximas edicións. Alto e seguimos. Bellos mariñeiros, todos metidos nun
xa sabe todo o mundo, absolutamente todo o mundo, pero nin Jiménez sabe o autor. Eu que sei eu, ai lalelo, iso teño dominado, Ah, sí? Sí, eso sí. E a alcaldesa de Viveiro tamén sabes como se chama? Sí. Seguro? Mira, nós cando vamos ao Concello chamámoslle María. E cando habemos de viños por aí, excelentísima. Excelentísima. A partir do segundo viño, excelentísima, de sempre. É que ten tratamento de excelentísima, claro, María Loureiro. Digo, sí. Hola, alcaldesa, agora sí, que tal, como está? Hola, que tal? Tratamento de excelentísima desde os tempos de María Cristina. É increíble isto, na cidade de Viveiro. Sí, é increíble, pero bueno, eu de excelentísima nada, son María Loureiro. María, Viveiro que de orixe latín, de orixe celta, con que teoría se queda vostede sobre a orixe de Viveiro? Pois eu quedome con todas, porque a mí gustame saber e escoitar todas as teorías que hai, eu quedome con todas. 16.000 habitantes ou non chegan? Ainda non chegamos, que estamos aí 15.000, ahora quedamos en 15.600. 11 parroquias? Sí. 5 centros, cantos centros educativos teñen? 11? Sí, total. E cantas praias teñen? Pois, a ver, temos a de Covas, a da Area, a de Sacido, ahora mismo decídeme máis. 5? 5, sí. Jiménez, non lle botada unha man, porque claro, así de carreiriña. Depende o que saiamos de aquí ou non, xilloi, ao mellor, depende do sitio que podamos coller, pero temos moitas, É curioso. Os castelos considerase covas ou non se considera covas, porque aí tamén podemos poñer outra praia. É curioso, alcaldesa, o de Flavia Iambris, que eso podría hacerlle poñer este nome tamén, que é maravilloso. A antiga Flavia Iambris, así era coñecido Viveiro. Despois está Bañón, na parroquia de... Ten unha historia espectacular, Viveiro, a cidade de Viveiro. Sí, bueno, Viveiro é espectacular, ela ten unha historia, como dices, increíble, non? Dende moitísimos anos, xa co nomamento este de 1871 de cidade de noble leal cidade de Viveiro, pois Viveiro creo que nunca se cansa nunca nos cansamos de estudiar e de saber anécdotas, non? E o tema dos irmandiños, bueno, a verdade é que, bueno, pues é Viveiro, así de claro. Temos o... Como se chaman os habitantes de Viveiro, Jiménez? Pois en castelán son vivarienses, que ven de vivarium, e en galego podes dicir viveirenses ou viveireses, como ti prefiras, Pardito. Un destes que está polo mundo, creo que moi lonxe, está bastante... Hola, señor, ven don Adrián. Hola, moi boas. Desde Viveiro, con amor, aplaude xa xente, os teus veciños. Opa, Muchas gracias. Si non chegas a coller o teléfono, nomeante persoa non grata no Concello. Ya, menos mal. Nada, estaba pendente. Antes de nada, parabéns. Moitas gracias. Porque o que acabas de conseguir na Sub-23, ti de historia en historia, e eso que non ter máis que desde 21 anos, 88, non, Adrián? 20 anos, claro. Son de 98. Bueno, están a caer os 21. Aparte de pouco. Moi pouquiño. Ti correcha ca Movi, non? Sí, non sei se con 12 ou con 13 niños, pero sí. Escoita unha cousa, ti eres atleta e os de carreras de montaña non son atletas, sodes atletas todos, ti como ves isto das carreras da montaña? Sí, home, atletas somos, penso que atletas somos todos, e deportistas tamén. Entonces, bueno, son como quen dice, si os que lanzan son igual de atleta que os que corren, son diferentes modalidades e penso que somos atletas todos, ou? E cando podremos facer un Adrián ben especial aquí no Teatro Abarrotao? Cando poderemos? Facer un especial Adrián ben. Adrián, pues, ven a Viveiro. Adrián, ven a Viveiro. Montenegro. Non a pillaches, Montenegro, sí, Montenegro, pero hai que dicir Montenegro, que senón na miña casa hai unha señora que se enfada. Con toda a razón do mundo. Alfonso, que estive... Non decimos en Montenegro. O que estamos estudando é cambiarlle o nome, se segue triunfando así, conseguindo tanto, chamarlle Adrián Parabéns Montenegro. Estamos pensando aí niso porque xa é o que lle queda, é o que lle vai quedar. Vai camiño de ser un dos mellores deportistas de Viveiro, da historia de Viveiro. Sí. Pois moitísimas grazas, Adrián. Queres algo para os Esmorís compañía ou non? Bueno, a ver, ahora xa si me está me escoitando, ¿no? Sí, claro. Bueno, pois de aportarse as grazas a ambos, bueno, a moita xente, pero en especial a Pedro e a Felipe por todo o que fixeron por min, que sin eles, pois
non podría estar onde estou hoxe en día, igual que Luis Ramayal, que é o que me iniciou neste deporte, e nada, que darlle moitas grazas. Pois gracias a ti, Pedro, que le des algo... Nada, decirlle que descanse agora, que ten esta semaniña de descanso, que aproveite as vacacións, que a temporada vai ser moi larga este ano e que siga repetindo os éxitos que está acadando. Y lo hizo y hasta ahora lo hizo muy bien todo lo que lleva de temporada. O teatro coñécelo, non? Sí, estaba unha vez. Soche, non? Sí. Bueno, pois saúdos cordiales desde o teatro, atleta. Moitas gracias a todos. Por certo, clarexar que aínda que moitas veces dan as cousas por dito, foi unha pena un amago do europeo, pero foi o primeiro atleta que revalida o título nacional sub-23 desde o ano 2010 e é o cuarto na historia deste campeonato que acaba de conseguilo agora mesmo en Cáceres, así que as vacacións máis que merecidas. A banca patrocina Convivir Deportivo. Imos para Santiago onde no partido de fútbol alevín ocorreu algo impensable. A bancada local empezou a berrar o árbitro e os xogadores do Villestro dirixíronse eles para que parasen. Aquí viñemos xogar o fútbol, así que ata que non paredes de berrar a este pobre home non seguimos. Os valores no deporte merecen que os conten. Desde a banca admiramos e impulsamos o deporte base en Galicia. A banca. A banca patrocina Convivir Deportivo. Imos a afrontar a reta final do programa. Sabedes que isto ao final marcha... José Manuel, isto marcha voando. Pero hai que falar un pouco da C42K, C21K, C10K. Isto da mola, C42K, C21K, C10K. C relevos, mola. Parece matrículas de coches, pero non son. Non obstante, o equipo de Convivir Deportivo non quería que o de Jiménez pasara inadvertido. E supoño que Carlos Jiménez xa nos coñece, un pouquiño vamos uns anos xuntos. E a alcaldesa, con seu permiso, tamén imos sacar as cores un pouco. E supoño que a máis de un de vostedes. Vostedes saben que na Wikipedia aparece Carlos Jiménez Díaz como un dos personaxes importantes e ilustres de Viveiro? Iso é unha vergonza, quero dicir que este é a carón de Nicomedes Pastor Díaz, de Antón Vilar Ponte, de xente tan importante que sai. Quen fixo iso? Iso tivo que facer alguén así. Pois cando nos puxemos a traballar, o máis fácil sempre, xa sabedes, é ir a Wikipedia. Claro, para estudiar Viveiro, pois é sinxelo, e despois buscas outras cousas e demais. E topámonos coas sorpresas hai uns días. Esta mañá, nos contactos que mantivemos, Carlos Jiménez, pero mira, como somos solidarios o equipo, temos unha cousa moi bonita para ti que queremos que escoites. Pon ben os auriculares porque os compañeiros teus xa o sabían. Belén Regueira, eu vou escoitar falar de Viveiro e alo me veña á cabeza os concertos do Resurrection Fest, alá por xullo. Pero moito antes do Resurrection xa pasaban cousas importantes en Viveiro. Mira aquí na Wikipedia canta xente importante naceu en Viveiro. Maruja Mayo, artista, o poeta Carlos Oroza, Lois Tobío, Pastor Díaz, Antón Vilar Ponte e Carlos Jiménez. O xogador de básquet. E terá que ser, pero eu non tiña por galego. No. Carlos Jiménez Díaz, humorista e imitador, non será ese que máis o sabemos. Locutor da Radio Galega, compañeiro, actor de dobraxe, un montón de cousas máis. Exiptólogo, entre outras. Peña, sí. E recén licenciado en xornalismo, que cunha licenciatura soa non lle chegaba. Que caladiño tiña. Desta cidade moi noble, moi leal de Viveiro, naceu este moi noble, moi leal compañeiro, o que lle dicimos inmediatamente, Carlos Jiménez, déitate. Desde logo, Pardito. O mesmo, é un placer facervos chesto de a produtora Mila Campos tamén ten a súa parte, por suposto, os técnicos. Cara de culpable. Sí, tiñámoslo todo guardado, pero andábamos medio escapados. E supoño que máis dun de Viveiro que non o sabían, o mellor nin a túa familia o sabía, porque ti non tiñas nin idea. Eu non tiña nin idea. Hasta hoxe a mañá. Pero teño que confesar que, en serio, que hoxe mirei e tal, e sorprendíme, e estou por pedir que se borre eso de aí, porque eu non podo estar ao lado de xente tan boa. Por eso que a Wikipedia hai veces que engana, porque agora tamén xa é historiador, xa o era, pero agora tamén xa é flamante xornalista. Así que, dito queda, tiñamos ya guardada, Esmorís? Sí. Esmorís tamén o sabía, Vale. Sabía tamén. E Xosé Manuel tamén. Sabíano case todos menos ti. Por certo, a nosa chiscadera tamén o Club Balonmán Viveiro, a Peña Ciclista Lar de Viveiro, o Viveiro Club de Fútbol, a ver si por fin creado ademais desde o ano 1927, xa ten historia,
o fútbol sala Portoceleiro, a ximnasia rítmica e o Club Ximnasia de Viveiro, porque son acompáñanos o concelleiro tamén de deportes, son das cousas máis renombradas. Agora mesmo, bueno, a Marce Cristian Toro, é que Viveiro é moi grande. É moi grande. Festas hai moi poucas. Sí, verdade, que non nos gusta nada a festa aquí. Bueno, eu a Resurrection Fashion esta, bueno, esa deixámoslle para Vila Campos. Si te vexo un día aí subido aí esa deixámosla para Vila Campos. Cos grupos que hai. No, esa para Vila Campos. Nos vimos a o San Roque, é que celebrades o San Roque e a Nosa Señora. E o Naseiro. E o Naseiro xa foches. Hombre, o Naseiro xa estive. Bueno, que ao final desvaría. Esto desvaría. Pedro, esto desvaría. Virginia, esto cambia todo, ¿eh? Sí. Bueno, vostede vai a seguir participando, por tanto, na Camovi. Exacto. José Manuel, a Camovi además ten unhas circunstancias moi bonitas, porque é que os que sodes de aquí, corredes por a montaña, por aquí, por lá, estades sempre vendo o mar. Sí, é unha das cousas bonitas é que a xente comenta. Comentan dos cousas, que sempre se ve o mar e que sempre ule eucalipto. Entonces a xente dice, como conseguides? Pois nada, tendo eucaliptos. Pero é unha circunstancia que non se dá en todos os sitios. No, bueno, aí Pedro é o especialista Wikipedia no tema do trail run, das carreiras que hai ao redor, pero sí, comenta a xente que non é unha, bueno, ter montañas aquí pegadas ao mar, de feito conseguir un desnivel acumulado tan grande como é de 5.000, bueno, 2.300 positivos, acumulado 5.000 e pico, non é nada sinxelo, pero claro, o que temos aquí é costa para arriba, costa para baixo, entonces pois todo suma. De aí a teoría celta de que vi montaña empinada, que é unha das teorías que hai lingüísticas sobre a orixe de Viveiro. Como sabemos de Viveiro, é impresionante, Bueno, Jiménez está que pero vistes que lle fixen chapar todo, que sabe todo, as teorías celtas, as teorías latinas, sabe todo, é que é unha cousa. A ver, que se non vais en noso tempo, Felipe, dime. Que hace 42? Pois a C42 é a carreira estelar que temos na Camovi, son 42 kilómetros, sale de Viveiro, chega a Viveiro. Recorre pois os tres macizos máis importantes, os tres máis representativos de aquí de Viveiro, que é a Silvarosa, o Castelo e o Penedo do Galo, xunto con San Roque. Son, como dicía José Manuel, son 2.650 de positivo e outros tantos negativos, porque chega ao mismo sitio. A carreira estelar que temos aquí en Viveiro. A C21K? Pois a C21 en principio naceu, non era 21, foron moito tempo, foron 14 kilómetros, pasáronse a 18 kilómetros e agora pasamos a 21 para que fose distancia media maratón, para que coincidisen ben as distancias. Despois a seguinte que temos é a 10 km para facer a Camovi moito máis popular do que é, para que seña máis asequible a todo o mundo. Tamén nesta categoría corren os cadetes, sale de Aralde, chega a Viveiro. Despois temos que decía José, que a de 45, que queremos, é un proxecto que temos bastante novedoso. Solo houve ano pasado por primeira vez unha edición de etapas, pero é unha cousa que temos aí que queremos manter e queríamos seguir facendo. Despois temos por último a de Kiss, que esa é unha carreira bastante especial, que son para todos os nenos de Viveiro, de alrededores que queran correr, para emular os seus ídolos que corren na de 42, na de 21, na de 10. Cal é a que sae do Naseiro? A que sae do Naseiro é a de 21. E as outras da Praza Maior de... No, mira, a única que sale de Viveiro a 42 e chega a Viveiro. A de 21 sale de Naseiro e chega a Viveiro. E a de 10 sale de Aralde e chega a Viveiro. Bueno, voluntariado aquí... Moito. Como se organizan? Aquí... Canta xente move o voluntariado? 40, 50, menos. 120 ou así. Bueno, no bucle do Penedo, 5. Aí é onde está vostede, Rosario? Aí é onde estou eu. E que fai aí? Pois poñemos comida encima da mesa e bebida, e eles comen e beben. Bueno, pero é interesante iso, é saber a levar. E faina vostede ou xa levan ya feito? Bueno, levamos un bicoito xa últimamente e chocolate. Virginia, vostede cal corre? A de
42. Sempre. E aguanta? Sí, e non claro. se deshidrata? Bueno, unha vez sí, en unha ocasión que fixo moitísima calor, aí casi me deshidrato, pero conseguí no. E preparouse para iso? Para la deshidratación? No, digo, como se prepara un para correr? Bueno, eu tive no moi fácil, porque estiven desde o principio con Pedro e con Felipe, desde os inicios, entonces, entre... pues eso, os ánimos, o entrenamiento e tal, bueno, pues foi fácil, pero sí, hai que entrenar, claro. Virxinia, por que corre vostede montaña e, por exemplo, non corre pista? É dicir, gústame correr, pero por que a montaña? Sí corro pista, o sea, sí corro tamén. Vostede vaya todo, entón. Sí, empecé con eles en trialón. E despois, cando vi todo ese entusiasmo que tiñan cos montes, pues empecé tamén con eles a correr os montes. E, bueno, e agora, claro, gústame máis o trail e os montes. E por qué? Por eso, porque estás vendo sempre o mar, estás na natureza, a xente tamén é especial. A xente que corre no monte, a verdad que é especial, en canto a moitos valores, compañerismo, esforzo, ánimo, e, a ver, como explicalo? E logo, a Camovi aquí en Viveiro, tamén, soy un pouco redundante, é tamén especial, porque é un día de xuntanza, de convivencia. E a verdad que todos os viveirenses estamos pensando no día da Camovi. Dentro de pouco, digamos que... como a Semana Santa, xa. Exacto. Dígame unha cousa, Xosé Manuel, e deixades o monte impoluto? Impoluto, impolutísimo. Eso damos. Ni un papel. E costa moitísimo. Hai algún desbrozador aquí? Bueno, aí temos o título de Desbrozamán, é un título que... Quen é? É que é complicado, hai varios. Está Fouciño Man e Desbrozamán. Desbrozamán, bueno, Bruno, Martín, que están aí ahora mismo, teñen ese título. A ver, Jiménez, ataca aí os desbrozadores. A ver, ti que és? Desbrozamán... a ver, vos, quen sodes? O que tes da esquerda ahora mismo. Ti és Desbrozamán ou quen ves? Ou Desbroza Fouciño? No. O de atrás. Desbrozamán, marcar un pouco de todo, no que se pode. E que adestramento levas todo o ano para facelo? Nada, cando se chega darlle. Pero deixades, a ver, a min dixeronme que deixades o monte máis limpo do que estaba antes da Camovi. Sí, normalmente sí. Ti practicas antes algo, quero dicir que ti ibas facendo trampa xa de antes. Nada, solo na Camovi. Eu teño este visto no naseiro en condicións desbrozadas. Fai moito que non me ves ali a mí. Pero volverá. Este é o do Fouciño. O do Fouciño, bueno, Carliños non está por aquí, tamén outro gran fouciñento tal, pero bueno, Martín tamén lle dá bastante ben. Cando limpiado no monte? Con canta antelación? Bueno, aí o que está o que leva o traballo de campo máis ben é Felipe. Felipe. Sí, Horacio mes levamos o tema de redes sociales, marketing tal, Felipe traballo de campo. O das redes sociais está? Os redes sociais aí está, Horacio. Aí ora. Sí. Hombre, que xa os entrevistamos antes. Sí, claro, pero competides redes con redes. No, aquí non competimos nada, aquí... Redes con redes sociais Galician Goles, redes sociais da Camovi, no. Vamos a ver, espera, voulle facer a pregunta fundamental. Sí. Os que entendemos de redes sabemos que isto non é fundamental, o número de xeareiros que tes, pero cantos xeareiros ten a Camovi? Bueno, depende. En Facebook, que es donde estamos más activos, somos 3.000 y pico seguidores los que hay. ¿En Twitter? En Twitter ahora no lo llevo muy al tanto, porque ahí no estamos muy activos. Estamos más bien en Facebook e Instagram. Bueno, entonces non vou dicir os números do Galician Goles, pero xa sabemos, os que levamos redes sociais, que o tema dos números non é importante. O importante é a calidade, a que Horacio pon. Vai poñendo un chío aí a Horacio. Dime, José Manuel, dinos. Solamente unha anotación. O ano pasado, cando entraba Ramón Blanco en Meta, 20.000 persoas estaban seguindo o Facebook. Eso para min foi espectacular. Te deron un informe, porque además facedes un informe espectacular. Nin que fora dun ministerio. Bueno, tanto como eso. Notase que aquí tivestedes ministros do goberno. Alucinante, de verdad. Esmorís, que se nos marcha o tempo. Cal é o teu soño a medio e longo prazo para a Camovi? Porque como sigades así, chegará un momento en que isto non pode ir a máis. Ou si? Non sei.
A ver, vamos a ver, no ano 2016 fomos tamén unha das 6 probas da Copa de España de carreiras por montaña. Este ano tamén estamos xa iniciando o protocolo para que nos veñan a homologar de novo o circuito, porque o circuito ten que estar homologado pola Federación Española. É un pouquiño o primeiro trámite para o ano que ven, pois volver a solicitar, se non é o Campeonato de España igual por autonomías ou por clubes, polo menos ser outra vez Copa de España, xa que o 10º aniversario queremos darlle, o sea, unha importancia boa logo para o ano que ven. Tiñas que traer o Kilian Jornet non o podes traer. Bueno, nós sempre tratamos de traer algún corredor estrela, algún corredor con moito renombre, polo que a xente popular corra con xente dese nivel. O sea, tú ao fútbol nunca vas a xogar un partido con Messi. Aquí a xente correu con Zaiz, correu con Miguel Eras, correu con Ragna, correu con Manjón. Este ano vamos traer unha corredora vasca que tamén das mellores corredoras da historia de carreiras por montaña en España, que é o Iana Cortázar. Esta semana tamén, seguramente, a final de semana, anunciaremos, digamos, o cabeza de cartel de Homes, tamén un corredor moi reputado. Despois, cando o vexades anunciado, se sodes seguidores da montaña e vedes Cegama Izcorri, que é a mellor carreira do mundo, vades ver que son dous participantes estrelas daquela carreira. Pedro, pódelo decir xa, porque cando se retransmite isto xa vai estar no aire. Exactamente. Pois tamén nos confirmou esta semana a Ariche Egea, un corredor vasco tamén, que tamén fixo podio xa en Cegama, un corredor internacional super consagrado, un corredor top. O sea, esta semana estuvemos falando con el e ao final acordamos as condicións e bueno, confirmounos a súa asistencia. Bueno, Alfonso, date conta que isto é como eu fago o paralelismo entre o Resu e a Camobi. O Resu todos os anos dis, é que isto non pode ir a máis. Quen van traer este ano? Van traer a Metallica, é o que lles queda para traer. Pois na Camobi están facendo o mesmo, pero a nivel deportivo, a nivel montaña. José Manuel, é así ou non é así? Sí, nosotros temos un soño, que acabas de dar no clavo, que é a Metallica ou Resurrection, e nos queremos traer algún día a Kilian Jornet. Entonces, dende fai 2 anos, buscando... Aí andamos. Pero bueno, eso, como todo hai que soñar, como todo hai que ter aspiracións, Espera, José Manuel. Kilian algún día pasará por aquí. É que Kilian Jornet, eu se o digo porque é que a mitade da frase coa que abrimos o programa é del. E vos, na vosa web tedes, ninguén nos dixo que fósemos, ninguén nos dixo que o intentáramos, ninguén nos dixo que sería doado. Alguén dixo que somos os nosos soños, que se non soñamos, estamos mortos. A frase de Kilian Jornet. Exactamente, esa frase foi idea de Horacio Poñela, simboliza moito desta organización. Kilian Jornet ten que estar en Viveiro, por activa, por pasiva, por civil, porque además non vive en Sabadell. Bueno, ahora mismo vive en Noruega. Vive en Noruega? Sí, ao lado. De feito, temos unha anécdota que levamos, buscando nun buscador noruego, que xa foi complicado, conseguimos o que creemos que é a dirección de Kilian Jornet en Noruega. Entón, levamos 2 anos mandándolle a invitación a, supostamente a muller de Kilian Jornet. Decimos que algún día vai aparecer aquí unha señora noruega dicindo, mira, levo solamente entrenando para correr a Camobi porque non para de dar o coñazo mandándome invitacións para vir correr. Así que bueno, é que este señor con 3 anos subiu o primeiro 3000. Foi o primeiro que pola cara norte do Everest, sen oxígeno, sen xerpas, sen nada, como unha besta aí, e en 26 horas. Este é unha animalada neste deporte. Es morís, non? O que estamos dicindo. Kilian, o sea, sin lugar a dúbidas, o maior corredor por montaña do mundo, da historia. E tamén polo esquí. Tamén esquí de montaña e tamén un portento, o sea, adaptase ao medio como a ninguén. Oiches, o das redes sociais é inteligente, É inteligente. A mí eso non me preguntes que eu non... No, digo polo de Kilian Jornet, porque realmente faite pensar. Así que parabéns. Jiménez. Que pasou? Que temos que ir acabando. Pois a mí dame pena, eu estaba unha hora máis aquí, Bueno, eu 15 horas. E se invitas, moito máis, pero a ver se sabes que te invito. A ver se é posible. José Manuel, futuro da Camobi. Kilian Jornet. Bueno, a ver, hai moitas cosas. O primeiro de todo é corredor popular. Eso é o principal de todo. Que ten que vir aquí xente de todo tipo. Dende xente que va a correr a 42 desde o primeiro ano, como xente que empeza na 10, como xente que ven os entrenamentos, que non falaches deles, os entrenamentos que son solidarios a favor da Asociación Española contra o Cancro.
que, bueno, as inscripcións son unha doazón, que, bueno, que este ano xa van 800 euros, e que, bueno, que esperamos que co entrenamento que falta e ca andaina, que tamén será solidaria, cheguemos aos 1000 e pico. E bueno, entonces eso crea uns vínculos que a xente un día ven correr, xente de asfalto, pois a min gústame tal, que guai, pois vou facer a 10, o ano seguinte fai 21, e bueno, en 4 ou 5 anos pois velos correndo a 42, e mentras tanto, pois atópanos no monte entrenando. Eso é a maior motivación. As Canmove Trainees, con eso queríamos rematar. Exactamente. Porque además doades todo a Asociación contra o Cancro. Virxinia, vostede a seguir, así, sí, eso espero. Os maiores anos posibles. E si pode gañar a mellor. Bueno, a ver, si puedo, sí, pero si no tamén. Esta que ven é moi boa, non? Sí, é boa. O voluntariado cada vez máis. Cada vez máis. Que coman ben e ben hidratados. Ai, sí, que cheguen a meta. Que cheguen a meta. E os cuñados que? Todo ben? Os cuñados corrédela, non? E as mulleres tamén ou non? Non ides en familia. Non ides en familia. Non temos tempo para correr, para poder a correr. Temos bastante tempo, bastante que facer durante o día da carreira. Xa non a corredes. Non podemos. Nunca. Non a corredes. Ninguna edición, algún ano espero que me toque. Pero non. Pero bueno, eu queria decir que Virginia ten subido o podio en casi todas as edicións na súa categoría, Eso de que non ganou a súa categoría ten a ganada, non está dicindo nada aí, pero é que é moi humilde. Jiménez, punta final. Si, para o ano que ven, xa sabemos o que toca. A muller de Kilian Jornet, que vai competir contra Virginia, que dará segunda. Competiremos xuntas igual. Facemos a de parellas. O mellor é unha señora sueca que lle está chegando, o mellor é unha señora sueca que lle está chegando aí, non é a muller de Kilian. Pois que veña. O importante é facer grupo. Pois se lles parece, porque temos que despedir, a que si Alberto López Beis, si lles parece facémolo como fan vostedes en Viveiro. Cantan todos ben? Ou si cantamos chove? Sí, que cantamos. Entón a Jiménez, porque canta ben si quere. Jiménez fai no ben si quere, case todo. Así que, señor Jiménez. Pero poñerásme un pouco de música por debaixo, non, Alberto? Antes, despedimos. Grazas Viveiro, grazas Camovi, hasta unha próxima ocasión, e así poñemos o punto final a este convivir deportivo da Camovi desde Viveiro. E iso sí, coa canción dos 4 vellos mariñeiros. Adeus e ata sempre, boa cougo. A banca patrocinou Convivir Deportivo. Imos ás neves, onde na final de badminton entre María e Carla, as dúas 11 anos, pasou algo increíble. Carla lesionouse, María, en lugar de levantar o trofeo, achegouse ela e díxolle textualmente: tranquila, descansa, cando xa esteas ben, seguimos co partido. Os valores no deporte merecen que os conten. Desde a banca admiramos e impulsamos o deporte base en Galicia. A banca. Mariñeiro, metidos nun bote, veña todos. Boga, boga, mariñeiro, vamos pa Viveiro, xa se ven San Roque. Boga, boga, mariñeiro, vamos pa Viveiro, xa se ven San Roque. Corren de carallo estes, va. Ai la la lelo, ai la lelo, ai la la la, ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la, ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Os mariñeiros traballan, de noite coa luz da lúa, dá gusto velos chegar e pola mañá cedo treirando a frescura. Dá gusto velos chegar e pola mañá cedo treirando a... Eleccións 26 de maio na Radio Galega. A Europa de todos e de todas. A das mulleres. A Europa que dá a ben vida. A Europa das liberdades. Todas esas liberdades que non podemos perder. O 26 de maio, vota pola Europa que queres. Vota PSOE. Hai un ano comenzamos a camiñar cara a unha España mellor. E o 28 de abril, por fin o conseguimos. Este 26 de maio queremos camiñar tamén contigo. Porque xuntos somos imparables. Vota PSOE. Sempre cara adiante. Que é o importante? Un lugar seguro para vivir. Para ti, para os teus, para todos. Poder atopar un emprego. Saber que non che farán esperar pola túa saúde. Aforrar pagando menos impostos. Elixir con liberdade a educación dos teus fillos. Que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades. E que todos poidamos avanzar. O importante para ti o é para nós.
Partido Popular. Centrados no teu futuro. É o momento de apostar por concellos diferentes, con vida, con bons servizos, pensados para as persoas, concellos con proxecto e ideas claras. Queremos facer un concello que mellore a vida dos veciños e veciñas, que dinamice a economía e apoie o comercio local, que ofreza servizos áxiles e de calidade. O 26 de maio, vota o mellor para o teu concello. Vota BNG. Que é o importante? Un lugar seguro para vivir, para ti, para os teus, para todos. Poder atopar un emprego. Saber que non che farán esperar pola túa saúde. Aforrar pagando menos impostos. Elixir con liberdade a educación dos teus fillos. Que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades. E que todos poidamos avanzar. O importante para ti o é para nós. Partido Popular. Centrados no teu futuro. A Europa de todos e de todas. A das mulleres. A Europa que dá a benvida. A Europa das liberdades. Todas esas liberdades que non podemos perder. O 26 de maio, vota pola Europa que queres. Vota PSOE. Hai un ano comenzamos a camiñar cara a unha España mellor. E o 28 de abril, por fin o conseguimos. Este 26 de maio queremos camiñar tamén contigo. Porque xuntos somos imparables. Vota PSOE. Sempre cara adiante.